Recordarei que xa no mesmo momento en que se produce a fusión das caixas, faise que a quiescencia non nosa do Bloque Nacionalista Galego, vulnerando a propia lei de caixas recentemente aprobada naquel momento no Parlamento Galego, cun protocolo de fusión que, entre outras cousas, bueno, respondía máis a dar resposta a apetencias persoais que a outra cousa. Tamén recordarei que o Goberno Central puxo en marcha un novo decreto naquel momento, cambiando as condicións establecidas para as caixas, e que tamén é evidente que a partir de entón o señor Núñez Feijóo tirou a toalla. Decímolo hoxe, decíamolo naquel momento. Non solamente non se opuxo frontalmente a ese cambio de condicións, senón que ademais negouse, como foi evidente, a pesar de que o solicitara o Bloque Nacionalista Galego, a liderar a resposta política de Galiza frente á decisión política que levaba a bancarización das caixas e, polo tanto, a un calexón sin saída. Nos, cando se produciu todos estes acontecimentos, dixemos que estaban avanzando con esas decisións, con esas posicións, hacia unha venda da Caixa Galega a auténtico precio de saldo. Recordo perfectamente utilizar que se acababa de poñer en pé en aquel momento pois os saldos nunha moblería e en ese momento pois quedaba simplemente intentar salvar o mellor que se puidera o dos mobles. Pero se un observa o cal foi o resultado final do proceso de bancarización da Caixa Galega, terá que compartir comigo que estamos diante dun rotundo fracaso do señor Núñez Feijóo. Eu quero decir isto porque o señor Núñez Feijóo presenta nada menos que como triunfo persoal que a Caixa, Nova Caixa Galiza, acaba controlando neste proceso final o 15% do banco que se crea. 15%. E eu quero recordar como procesos de outras caixas en outros territorios do Estado, nas mesmas condicións que o que tuve lugar para a Caixa Galega, acabaron en resultados ben diferentes. Non solamente que a Caixa en Cataluña controla o 81% do novo banco que crea, non somente que as caixas vascas fusionadas controlan máis do 51% da caixa que crean, sino que ademais, e eso se nos está escapando tamén a todos, cando se produce ese decreto do goberno, ese decreto que cambiaba as condicións, ao mesmo tempo se acompañou da excepción catalana. Excepción catalana que permitiu que Caixa Cataluña tivera 1.718 millóns adicionais do FROP dirixidos a poder reforzar o capital principal, de maneira que así lle resultou o 10,4%. E unín, que tamén a fusión de varias caixas en Cataluña, o mesmo, 568 millóns de fondos adicionais do FROP para convertir o seu capital principal nun 10%. Eu creo que estes datos bastan para poñer de manifesto que lonxe de ningún triunfo do goberno de Núñez Feijóo, lonxe de ter que alegrarse do resultado final como se fora algo extraordinario na bancarización da Caixa Galega, queda de manifesto que é un rotundo fracaso. E estas cousas son así de objetivas. Por certo, a excepción catalana, e naquel momento tamén o comentamos, puxo en evidencia non só a propia incapacidade dos xestores, naturalmente, de Nova Caixa Galiza, porque hai que decilo con claridade, senón, sobre todo, a do goberno do Partido Popular, do señor Núñez Feijóo, que efectivamente foi incapaz de negociar, vamos a decilo de alguna maneira, a excepción galega. E iso é así de objetivo.
Bueno, polo tanto, este é o resultado final, é unha mala noticia para Galiza. En estas condicións, nin centro de decisión no noso país, nin obra social mínimamente parecida a que hoxe temos neste momento. Ese rotundo fracaso do señor Feijó incluso xa é criticado por algún deputado do Partido Popular, que se atreve, polo menos, a decir cousas que sabemos casi todo. Bueno, nestas circunstancias tan difíciles, tan complicadas, efectivamente, donde bueno, xa despois do desfeito vai a ser cada vez máis difícil de facer cousas positivas, nós o que seguimos demandando da Xunta de Galiza é que, en lugar de facer propaganda sobre éxitos que non se corresponden coa realidade, tome algunha iniciativa, cando menos demandando cuestións mínimamente básicas, que a representación que lle corresponda ao FROB sea nomeada, dende logo, pola Xunta de Galiza, e que se faga un esforzo real, real, para intentar, aínda que sexa a última hora, salvar os mobles do control, cando menos, dese 51% do novo banco. Dende logo, habría que sumar ya ese 15% que conservaría a Caixa, cando menos un 36% que debería vir de aportacións da Xunta, dende logo, e do sector privado galego, en fin, interesado realmente en manter a galeguidade, interesado realmente en manter a vinculación co territorio, en que esa, en fin, esa nova ese nova banco, esa nova estrutura financiera que se crea, este ao servicio dos intereses de Galiza. Porque hoxe non se lle oculta a ninguén que non solamente nesta situación se venderá a precio de saldo, senón que, ademais, os fondos norteamericanos, fondos de inversión norteamericanos, naturalmente, se non cambian as cousas, entrarán a saco. E unha reflexión tamén final, na situación actual, bancaria, etc., que estamos a vivir en xeral, é necesario introducir o debate, un debate fundamental. Hai que crear outra vez banca pública. Banca pública, na medida en que é máis que evidente que pasan os anos e a banca privada non é capaz de responder ás necesidades reais da economía e menos da economía de Galiza. Eu teño que decir que estamos nunha actuación máis fracasada dun goberno indolente, incompetente e ineficaz, non?